Pois eu creo que a situación do audiovisual galego con respecto ás mulleres non mudou moito desde que comezou, ou máis ben foise deteriorando para nós, porque se van acurtando os tempos de traballo para as mulleres. E as mulleres que salen reflexidas nos traballos, nos procesos audiovisuais, cada vez están máis achicados en idade para as mulleres. Hai vida ata os 40 se cadra, pero logo dos 40 son aparicións moi esporádicas e sempre sendo muller de, aboa de... Pois eu creo que é día a día iso, porque salvo que entres nunha producción que sabes que che vai garantir aqueles 2, 3 meses de traballo, que dependendo do índice de traballo que te tiñas dentro desa produción, poderáche garantir que poidas seguir vivindo 6 meses ou un ano. Raro, cada vez é menos, porque cada vez se comprimen tamén máis os tempos de traballo, precarízase máis o traballo en sí e tamén se precarizan máis os cobros. É dicir, esa intermitencia e esa angustia amplifícase. Hai se cadra 5 anos, 10 anos, entrar nunha produción de 3, 4 meses podía garantirche pois que eses 6 meses, ao mellor un ano, podías ter esa tranquilidade de, bueno, calma, sigamos estudando, sigamos traballando, que algo vai aparecer, ou en audiovisual, ou mesmo en teatro, complementándose unha cousa e a outra, pero agora realmente casi de mes a mes. Pois posiblemente teño que ir hai 10 anos, que coincidiu cun traballo audiovisual xeitoso, ademais, no que estaba moi cómoda, que aparte que tamén tocaba un terreo que non é habitual, dicir, o terreo do humor, era unha sitcom que se facía con tempo suficiente, ainda que cando estás facendo parece que nunca hai tempo suficiente, non? Pero visto hoxe en día, ves como se degradan os procesos de traballo, como se degrada pola velocidade, para aforrar custos, porque supostamente hai menos investimento para facer ese traballo, co cal, quen vai estar afogado ao final vai ser o traballador e a traballadora, sexa técnico, técnica, actriz, actor, dicir, os que van dar a cara, os que están traballando detrás das cámaras, detrás do son os que máis van a padecer iso. Sí, claro que disfrutamos traballando, pero para dar a cara ali, facer aquel proceso de grabación, aquelas xornadas longas de grabación ou de rodaxe, supoñen moitísimas horas túas na casa traballando, non só preparando personaxes, senón chapando, cada quen precisa o seu tempo, non? E chegan momentos nese estrés que estás encantada porque estás traballando, pero tamén é ese de, non podo queixarme, porque teño traballo, pero estou agotada de aquí. Sobre todo nos últimos tempos, porque sempre fixen cousas, pero porque me gustaba, non? Como é, que sei, pois dirixir teatro amador, ou dar talleres, obradoiros de teatro para adultos e para nenos e nenas, sobre todo, que estou agora, gústame, pero outra cousa é facelo porque é necesario. A culpa toda levou na crise, pero a crise é unha excusa fantástica. Sí. Agora mesmo eu estou traballando, cadrou, que estou participando nuns capítulos, estou cobrando menos, 100 euros menos por convocatoria, estando por riba do convenio, 100 euros menos o que cobraba cando estaba en Matalobos, por exemplo. É unha cuestión física puramente. As mulleres temos unha vida cara a pantalla moito máis curta que os homes, moitísimo máis curta. Eu cando comecei con 28 ou así, pois xa daquela me colocaron un fillo adolescente. Podía ser que fose moi rápida e que tivese un fillo adolescente, pero non era iso que se buscaba. É dicir, as mulleres, desde hai anos, estamos metendo nuns personaxes para máis idade da que temos, e cando chegamos á idade que podemos representar, non hai papéis. Ata os 35 é como, é un terreo no que parece que non hai idade, que non hai enrugas, non hai canas, todo é posible. Tanto podes dar de 25 como de señora xa que ten fillos, pero de repente hai unha pequena, hai un salto no que te faz invisible. E o triste é que non traballemos nós, é que estamos dando acabados artísticos, estamos dando series, películas, nas que as mulleres non están reflectidas. E cando están reflectidas dunha maneira cun nesgo un tanto
empequenecedor. Pero eu creo que a nai desta derrota está na televisión, sinto moito dicilo. Hai programas, bueno, coa muller e coa lingua, a min creo que a televisión galega ten moitos deberes que facer por diante. Hai un protocolo que eu creo que non se cumple xa, que é a Lei de Igualdade, por exemplo. É dicir, e iso enfía non só co número de traballadores e traballadoras ou coas cotas e demais, senón tamén cos contidos e coa imaxe que estamos dando. Eu creo que no teatro hai máis igualdade, aínda que non se ven, por exemplo, claro, non falando só de actrices, evidentemente, que o meu terreo, vas vendo que vai habendo oficios profesionais que están chegando, mulleres que están chegando tamén á parte técnica, por exemplo, que era unha deuda moi grande.